A festa da marioneta luso-galaica, que decorre entre o 31 de maio e 8 de xuño en 2025, supón un ambiente de festa e de partilla cultural nun festival onde se celebra tamén o Día Mundial da Crianza, a 1 de xuño, cunha programación intensa e interxeracional pensada para todos os públicos. A Crisálida volta a dar vida ás marionetas no Concello de Camiña coa 11ª edición da Maluga, recoñecida como unha experiencia única na rexión do Alto Miño. Esta festa afírmase como un espazo privilexiado de promoción da arte da marioneta e das formas animadas, acollendo espectáculos de rúa e de sala, talleres creativos, exposicións, xogos e actividades lúdicas que xuntan tradición, innovación e inclusión. A edición deste ano destácase pola diversidade artística e polo envolvimento de compañías portuguesas e galegas que dan vitalidade a un universo de marioneta contemporánea. Durante os dous fins de semana do festival, o público poderá asistir aos espectáculos de até 10 compañías, sendo tres delas internacionais: o Papo Rubio de Lalín, Baal 17, Alma e Darame, Serpa de Serpa Montemoro Novo. Tamén estarán Marionetas Ruiz Sousa de Santa María de Feira, Xaun de Oliva de Sintra, o Teatro Arte Imaxen de Maia, Pérez Fernández da Coruña, Teatro de Marionetas da Mandrágora de Espinho, Pedras de Cartón de Santiago de Compostela e Leirena Teatro de Leiría. A par da programación pública, o festival reforza o seu eixo educativo coa presentacións exclusivas para as escolas do concello, promovendo a marioneta como ferramenta pedagóxica e de desenvolvemento social. Participan nesta vertente máis catro compañías máis: Esquiva do Porto, Crisálida de Camiña, a organizadora, Alma de Arame de Montemoro Novo e Urze Teatro de Vilarreal. Entre os destaques paralelos da programación está a exposición Malugóns, que presenta cabezudos orixinais criados por alumnos do primeiro ano do CTESP en intervención educativa na creche, é dicir, na escola infantil, da Escola Superior de Educación do Instituto Politécnico de Viana do Castelo. A mostra resulta dun proceso formativo que cruza expresión plástica, patrimonio cultural e intervención educativa. Este ano a Maluga estende as súas fronteiras cunha parcería inédita co municipio de Esposende, levando ao concello veciño dous espectáculos e unha oficina, un taller, xa sabedes, de construción de marionetas. Máis do que un festival, a Maluga é un punto de encontro entre culturas, linguaxes e xeracións. Un espazo onde a poesía visual das marionetas serve como catalizador de reflexión, diálogo e identidade. Un, dos, e un, dos, tres, sí! Isto é o que escribía o blog Info Gauda Blogspot, a referencia á 11ª edición de Maluga, Festa da Marioneta Luso-Galaica, está cuase a chegar. Isto escribíase o 19 de maio de 2025, apenas 15 días antes de que comezase esta semana festiva en Camiña. Hola, hola, moi boas, como estades? Eu son Germán Estévez, xa sabedes, o xermano a portuguesa, e aquí estades nunha nova edición do Galiportus. Este voso espazo da Radio Allariz, tamén nas plataformas, este podcast en formato galaico-portugués. Sede benvidos, sede benvidas. Hoxe, como vedes, falamos de arte de rúa, falamos de teatro, falamos de marionetas a un e outro lado do Miño. E facémolo cunhas pequenas entrevistas que tivemos o gusto de realizar telefónicamente a raíz, como dicimos, deste evento que se celebrou entre o 31 de maio e o 8 de xuño deste 2025. Escoitamos en primeiro lugar a directora e encargada, como dicimos, de levar Maluga despois de 11 anos, tamén directora de Crisálida, como dicimos, estes 11 anos xa de evento. Isto é o que nos contaba. Ben, estamos aquí neste especial sobre o Festival Luso Galaico da Marioneta. Temos o gosto xa de falarmos con Carla Magalhães, a directora artística. Moi boas, Carla. Olá. Un placer terte aquí no Galiportus, neste espazo galaico-portugués, hoxe falando deste festival. Contanos un pouco cales son as orixes do Festival da Marioneta Luso-Galaica e como son estas 10 edicións. Penso que xa estades na 11 este ano, non? Sim, esta é a 11ª edição da Festa da Marioneta Luso-Galaica. Esta é uma festa da marioneta que surgiu na mesma altura que surgiu a própria companhia que a organiza, a Crisálida. Eu, quando criei a Crisálida, propus-me logo a fazer uma espécie de pequeno festival, na altura eram só 2 dias, de marionetas. Surgiu a hipótese de ser luso-galaica porque a Crisálida está sediada em Caminha, que faz fronteira também aqui com a Galiza. Portanto, do outro lado do rio Minho nós vemos a Guarda, e portanto fazia muito sentido para mim que pudéssemos ter aqui os nossos companheiros galegos a mostrar o seu trabalho, e também a conhecer o nosso trabalho, nosso e de outras companhias de teatro que fizessem espetáculos com marionetas ou com linguagens das formas animadas. E portanto surgiu nessa altura, ao mesmo tempo que criámos a companhia, criámos também logo este festival. E pronto, e foi crescendo connosco, conforme fomos evoluindo também na nossa capacidade de fazer mais e melhor, o festival também foi crescendo. Hoje o festival, que vai na 11ª edição, não tem 2 dias, mas tem 9 dias. 31 de maio e 8 de junho. 31 de maio a 8 de junho. Por isso, estamos assim, estamos nesta evolução. É isso mesmo. Dígame, porque penso que a 10ª edición, Carla, foi apenas, bueno, hai uns meses. Por que esta mudanza, este cambio para a época estival? Sim, portanto, as 10 primeiras edições foram em dezembro. Portanto, o nosso festival, quando nasceu, nasceu sempre numa data fixa, e a data era o primeiro fim de semana de dezembro. E fizemos até 2024, portanto as 10 edições sempre em dezembro, portanto iniciava no primeiro fim de semana de dezembro. Mas o que nós tínhamos vindo a sentir é que dezembro às vezes tornava-se difícil, porque está muito frio, nós tínhamos algumas atividades na rua, muitas vezes apanhávamos chuva, tínhamos que mudar para as salas, e portanto fomos sentindo cada vez mais dificuldade em manter esta data. Então este ano estamos a fazer pela primeira vez em junho, a apanhar aqui o 1 de junho, que em Portugal é o Dia Mundial da Criança, e que não é só em Portugal, porque é mundial, portanto apanhar este Dia Mundial da Criança e portanto iniciamos este ano a 31 de maio e vamos até o dia 8 de junho numa festa que não é só para crianças, mas que começa com esta festa para as crianças também. Díganos, Carla, un pouco para quen non estea feito, para quen non estea habituado á cuestión das marionetas, cal é un pouco o programa do festival e a todos aqueles tamén que visitan Camiña e Vilapraia de Âncora estes días que se poden encontrar. Sim, portanto, nós temos espetáculos que acontecem dentro da sala, portanto, em Caminha, no Teatro Municipal Valadares. Depois temos espetáculos que acontecem na rua, em vários sítios da vila, e depois temos alguns espetáculos que são animações, que são itinerantes, que andam a circular, e ainda temos oficinas de construção de marionetas com coisas simples, que normalmente nós utilizamos material descartável e com esse material construímos marionetas, várias técnicas, para crianças a partir dos 4 anos, acompanhados pelos seus pais ou por um adulto. Depois temos, este ano tivemos, não temos sempre, mas este ano tivemos esta oferta, agora no dia 1, de teatro para bebés. Portanto, mesmo um espetáculo dedicado aos bebés dos 0 aos 3 anos. Isto, portanto, o primeiro fim de semana que acontece em Caminha, na Vila de Caminha. Depois, durante a semana, temos dois espetáculos para escolas também em Caminha, no teatro. E depois temos dois espetáculos para escolas também em Vila Praia de Âncora, que é outra vila do concelho de Caminha. E depois no fim de semana a seguir, o 7 e 8, os espetáculos acontecem todos em Vila Praia de Âncora. Portanto, o concelho de Caminha tem duas vilas principais, que é a Vila de Caminha e a Vila de Vila Praia de Âncora, e portanto nós dedicamos um fim de semana com atividades em Caminha, um outro fim de semana com atividades em Vila Praia e durante a semana, quer em Vila Praia, quer em Caminha, fazemos espetáculos dedicados às escolas, a alunos de escolas que vêm assistir a estes espetáculos. Dígame unha cousa, Carla, hai algunha especial tradición relacionada coas marionetas aí na zona ou foi simplemente a idea de Crisálida nestes 10 anos de implementar bueno, un pouco este festival non tiña unha raíz previa, unha orixe marcada previa? Bom, a origem marcada prévia não tinha. O que tinha era que eu tinha trabalhado durante 10 anos com marionetas numa outra companhia que eu trabalhei e, portanto, havia um gosto pessoal meu nesta forma teatral, digamos assim, e, portanto, achei que era muito importante e interessante trazermos esta linguagem também a Caminha, não é? Ao constituir uma companhia, eu quis trazer também, mostrar esta linguagem artística. E foi assim que surgiu, mais por um gosto pessoal meu, porque também eu andava a estudar uma tradição de marionetas portuguesas, que é o Teatro Dom Roberto, um primo aí do vosso Dom Cristóbal, e portanto, ou do Barriga Verde, penso que também tem na Galiza, não é? E então foi um bocadinho por aí, foi este meu gosto mais pessoal do que propriamente uma tradição de marionetas em Caminha que fez surgir este festival. Como é un pouco, como ten sido a acollida nestes anos, como foi evoluindo o festival e como o ve hoxe en día, Carla? Bom, eu penso que o festival tem tido uma evolução que tem muito a ver com o nosso crescimento também, enquanto companhia. Logicamente, os 4 primeiros anos nós estávamos a lutar para ter financiamentos e, portanto, fazíamos um festival muito pequenino, com algum apoio do município de Caminha. A partir do 5º ano nós tivemos um cultura português, e isso fez com que pudéssemos aumentar o festival. Deixou de acontecer só num fim de semana, passou a acontecer em 2 fins de semana, passou a acontecer para as escolas e passou a acontecer nas duas vilas. E, portanto, aí houve um aumento da oferta e, por si, também um aumento de procura. Chegámos a mais população. As 4 primeiras edições foram edições com menos financiamento, as restantes foram edições com mais financiamento, portanto pudemos chamar mais companhias portuguesas, mais companhias galegas, pudemos chegar às duas vilas principais do concelho de Caminha, pudemos chegar às escolas e, portanto, isso fez com que, na realidade, o festival fosse crescendo, quer em espaço, quer em população. Não é? Chegando a mais zonas do concelho, chegamos a mais pessoas e isso faz com que depois, todos os anos, as pessoas tenham interesse em saber o que é que vem naquele ano, que companhias é que vêm, se temos companhias repetidas, se não temos companhias repetidas. Há companhias que já são ex-libris, costumam vir quase todos os anos, porque as pessoas gostam do trabalho delas, e isso cria também uma outra coisa, que é um gosto por esta linguagem do teatro das formas animadas, do teatro de marionetas. Nós, enquanto companhia, também fazemos alguns espetáculos de teatro de marionetas e, portanto, também nos interessa que as pessoas gostem desta linguagem e é por isso que este festival também nos faz muito sentido. Dígame unha cousa, Carla, como é O acollemento das xentes aí en Camiña e tamén como é o coñecemento do festival do lado galego? Hai visitantes do lado galego? Tamén como é esa cooperación cas compañías galegas? Bom, nós em relação às companhias galegas, alguns já são amigos e, portanto, já é um contacto muito pessoal. Outros vamos descobrindo as companhias muito pela Urdime. Vocês têm uma coisa que em Portugal não existe muito, não é? Que é estas agências que vão agenciando as companhias. Nós em Portugal não temos muito isso e, portanto, com a Urdime já temos uma relação de há muitos anos e vamos conhecendo o catálogo deles, vamos escolhendo e vamos conhecendo também novas companhias. Outras companhias já fomos conhecendo já antes do festival existir, já conheci algumas, já tinha participado também em alguns festivais, nomeadamente o Galicrecas, que também é um festival em Santiago de Compostela que tem muitos anos e que eu já conhecia, que também já os trouxemos cá, e temos ido aí também a Santiago de Compostela a esse festival mais vezes. E, portanto, essa relação tem sido também interessante, porque vamos conhecendo novos artistas e novas companhias, de ano para ano. Em termos de visitantes, efetivamente, Caminha, o concelho de Caminha tem, ao longo do ano, muitos turistas da Galiza o ano inteiro. E na altura do festival, não é exceção, quer em dezembro, quando fazíamos o festival em dezembro, quer agora, tivemos várias visitas de gente da Galiza, e tivemos também familiares das próprias companhias que vêm cá da Galiza, que aproveitam para passear e conhecer também um pouco melhor Caminha. E isso também cria esta rede de pessoas que depois conhecem a nossa terra e depois mais para a frente vêm visitar-nos com mais tempo, e isto tem sido muito interessante desse ponto de vista. Teño unha curiosidade, hai algunha diferenza na cuestión da construción da marioneta, a maneira de entender a arte da marioneta a un e outro lado do Miño? Não, acho que não. Temos formas de construção, formas de fazer muito semelhantes, não vejo assim coisas muito diferentes. Não. Moi ben, pois falamos desas compañías galegas como tamén é Papo Rubio, Pérez e Fernández, Pedras de Cartón tamén, non si, Carla? Que tamén están aí colaborando no cartaz. Sim, este ano estiveron connosco já 31 de maio e 1 de junho Pérez e Fernández, o Papo Rubio, e aí estará no próximo fim de semana o Pedras de Cartão, sim. Estes todos, por coincidência, é a primeira vez que estão cá no nosso festival, portanto são tudo companhias novas, embora, por exemplo, o Papo Rubio tenha alguns atores que têm outras companhias que trabalham com outros, que já estiveram connosco, mas já recebemos muitas outras companhias, por exemplo, os Tancharina, Títeres, que são muito conhecidos, não é? Que já vieram aqui fazer vários espetáculos, outras companhias novas e emergentes, como a Nauta Teatro, que é uma companhia muito jovem e recente aí de Santiago de Compostela, também já esteve connosco, os Títeres Cachirulo, que organizam também os Galicrecas, também já tiveram a oportunidade de vir, e portanto temos já uma boa rede e um conjunto já grande de estruturas que passaram por aqui. Dúas preguntiñas só para acabar, Carla. A primeira, sería posible no futuro, non sei, facer unha especie de festival transfronteirizo con sede tamén na Guarda, facer actos a un e outro lado do Miño, ou non é posible? Eu estou aberta a propostas, possível é. Tanto é possível, por exemplo, nós neste momento, eu não falei ainda, mas este festival que está a acontecer, o 11º, que acontece em Caminha e Vila Praia de Âncora, terá uma extensão pela primeira vez numa outra população que é Esposende, portanto uma população que já fica a uns 40 quilómetros de Caminha, portanto já nos estendemos, portanto estenderíamos perfeitamente para o outro lado do Rio Minho, sem problema. E xustamente nese sentido de ver o futuro, como ve o festival a 10 anos vista? Vai continuar a Carla Magañais, vai continuar a Crisálida aí a traballar en fortalecer esta festa da marioneta dentro de 5 ou 10 anos, como será a cousa? Bom, dentro de 5, 10 anos eu não faço ideia. Para o ano vamos manter, porque temos garantia de financiamento para mais um ano. Para o ano voltamos a tentar financiamento e, se tivermos, vamos continuar. Esse é o nosso propósito, mas nós vamos tendo financiamentos de 2 em 2 anos e, portanto, nós garantimos sempre o festival de 2 em 2 anos e depois tentamos que isto se mantenha. Eu espero que daqui a 10 anos a gente possa ter um festival maior e melhor e que continuemos com ele, sim. Pois que así sexa. Estamos falando dun orzamento, Carla, máis ou menos canto é? À volta de 50 mil euros. 50.000 euros. Exacto. E financiamento a maioría da parte pública, non? Digamos, da Cámara. Sim. Sim, não é da Câmara. A Câmara é um décimo disso. Claro. Nem um décimo. É mesmo do Ministério da Cultura, Do que nós temos um apoio específico para as nossas atividades Crisálida e uma verba para o festival. Claro. Pois fantástico, Carla Magalhães, directora artística, digamos que a directora tamén de Crisálida, compañía de teatro profesional que leva 10 anos, 11 xa, traballando nesta festa da marioneta luso-galaica. Parabéns pola iniciativa, polo traballo destes anos non sei se quere algunha cousiña como despedida. Bom, é só dizer que todos os ouvintes da Galiza e não só, que queiram vir conhecer o nosso festival e que queiram vir conhecer o nosso concelho de Caminha, estamos tão próximos, serão bem-vindos, teremos muito gosto em receber-vos e teríamos muito gosto em que pudessem partilhar connosco este vosso conhecimento também, a vossa cultura, e seria um gosto receber-vos, claro, aqui em Caminha. Pois placer, Carla Magallanes, ata a próxima. Obrigada, obrigada. E despois do que nos contaba a directora encargada de levar adiante este fantástico festa da marioneta luso-galaica Maluga, conversamos tamén coa xente de Pedras de Cartón. Estas son un pouco as declaracións que nos comentaban desde esta compañía galega. Escoitámola. Hola, son Juan Rodríguez, da compañía Pedras de Cartón. Pedras de Cartón é unha compañía que traballa cos clásicos da literatura. Levamos feitos uns 5 espectáculos que se puideron ver no Festival de Teatro Clásico de Almagro, por exemplo, levando o premio Barroco Infantil co espectáculo Quixote, e tendo espectáculos para toda a familia, como Moby Dick, como Carapuchiña, Lázaro de Tormes ou os contos de William Shakespeare, por exemplo. Para o Festival de Marionetas de Camiña imos estar con Moby Dick, un espectáculo que fai unha adaptación deste clásico universal. Neste caso, Ismael, un dos protagonistas, pois vainos contar a historia deste cachalote que o capitán Ahab persegue ata o infinito. Fixemos unha adaptación así un pouco diferente ao clásico que todos coñecedes e neste caso, pois o capitán Ahab estará constantemente chamando a Ismael para ver se atopa a este cachalote xigante. Neste caso, o espectáculo de Moby Dick consta de un cachalote xigante que se vai ir movendo polas rúas de Camiña e que vai ter como diferentes sorpresas que vai poder atopar o público. Entón eu convido a xente a que se achegue a ver o espectáculo e a poder disfrutar desas sorpresas. A verdade é que como compañía tivemos xa a ocasión de poder estar en Portugal, no Festival de Teatro Cómico de Maia, por exemplo, con Quixote ou con Lázaro de Tormes. Estivemos tamén en Sintra, nun festival que se fai por alí con Quixote tamén. E todas as veces que estivemos en Portugal, a verdade é que o público foi estupendo. E está moi ben esta conexión entre Galicia e Portugal, que ao mellor en Galicia deberíamos intentar explotar un pouquiño máis e poder estar máis conectados co país veciño. Pois neste momento estamos vivindo un pequeno retroceso no tocante ao teatro para infancias ou aos monicreques. Notamos como nos últimos anos. As programacións para infancia minguan, sobre todo nas programacións escolares. En toda España está a pasar un retroceso nese tema. Cada vez se programan menos programacións para as escolas e as programacións que había para público familiar son cada vez máis pequenas e cuns cachés máis minguados, o que fai que o sector ao final se precarice e, bueno, eu creo que temos que traballar entre todos para que o dereito ao acceso á infancia, á cultura, pois siga estando vixente e temos que seguir loitando para que os nenos e as nenas podan seguir indo coas súas familias a ver espectáculos de monicreques e a ver espectáculos de teatro de calidade. E por último tamén temos un pequeno corte da xente de Papo Rubio, outra compañía galega que tivo o gosto de participar na Festa da Marioneta. Escoitamos o que nos decían desde Papo Rubio sobre un pouco o que significou a festa, o festival, e tamén un pouco sobre o presente do sector, o futuro, o seu proxecto en particular. Escoitamos. Con Luchi Iglesias, aquí da compañía Papo Rubio, da compañía galega Papo Rubio de títeres e animación de rúa. Moi boas, Luchi. Moi boas, que tal? Placer recibirte aquí no Galiportus, neste espazo galaico-portugués, hoxe falando dun festival ao que tivestes o gusto de tamén de achegar a vosa versión e a vosa arte. Cóntame antes de máis quen é Papo Rubio, como nace o voso proxecto, como vai evoluindo. Pois mira, este proxecto naceu bueno, das ansias de divertimento. Entonces, gustáronme sempre moito facer xogos e trangallos de divertimento. Houbo unha época que empezou a rexurdir outra vez o xogo popular e foi en ese momento que se me ocurriu pois facer unhos xogos donde me mesturara un pouco todos os meus coñecementos de teatro e musicalidade. Entonces dinlle a ese xogo popular dinlle como unha pequena volta. Entonces engadinlle todo ese tipo de artilugios, mecanismos, marionetas, para que un pouco o xogo tradicional fora como un pouco máis atractivo hacia as crianzas. E a partir de aí, pois xa empecé a montar unha peza de títeres, despois empecé a facer un pasarrúas, agora montei outra e entonces vai evolucionando hacia ese lado máis de pois de a interpretación dos títeres e da rúa, que é o que me gusta máis, o traballo en rúa. Uh -huh. Canto falas en singular, es ti só, Luchi, ou hai máis xente detrás? Sí, eu, bueno, creía eu a compañía, pero teño sempre detrás pois a Carlos Quintá, é un acordeonista extraordinario e manipulador, entonces os dous ahora formamos, estamos en todas as propostas e formamos aí un tándem pois moi equilibrado. Pero bueno, a compañía formeina eu, pero bueno, para min é como si fora unha parte, a parte esencial da compañía. Ajá. Cantos anos entón falas aí de traballo detrás de Papo Rubio e como foi mudando tamén a maneira un pouco de buscar novos proxectos, novos espectáculos, Luchi? Sí, vamos a ver, xa naceu fai 14 anos, con esa cousa tímida de empezar cos xogos e facer esta proposta de xogos, pero o ver que tamén había como unhos valeiros dentro do espectáculo de rúa, de pasarrúas, e eu como son constructor de cabezudos e xigantes, pois tamén dixen, bueno, pois imos a tirar por aquí por facer un pasarrúas con animais, con cabezudos, e entonces empecé a montar unha obriña e aí foi evolucionando todo hasta o día de hoxe. Moi ben. Tivestes o gusto tamén de participar en Camiña aquí no Festival Luso Galaico de Marionetas. Non sei se era a primeira vez que atravesabades o Miño. No, eu xa, Portugal xa temos actuado varias veces, non con esta compañía, porque claro, isto eu teño traballado para Fantoches, para Viravolta, para Quinquilláns, teño traballado para moitas compañías e teño ido pois con outras compañías aí a traballar. E en Camiña, concretamente, fai 2 anos, pois fun con Fantoches. Fomos a representar alí ao teatro ese tan bonito que teñen, tan chusquiño, pequeno, <laughs> precioso, pois fomos a representar unha obra aí. Como foi a acollida desta vez, Luchi? A ver, moi ben, a organización moi amable, está todo moi ben organizado, tanto para o aloxamento, comidas, calquera cousa, que sempre están moi pendiente de ti, moi agarimosos, pero o que lle vexo, o que lle boto en falta é público. Claro. Público que vaya a ese festival, que non sexan turistas galegos que se desplazan a Camiña o fin de semana, ou peregrinos, ou xente que está de terraceo, senón que sexa xente que vai, familias que van a disfrutar pois do fin de semana e van con ese plan concreto. Si cadra é a ausencia que máis claro vin na convocatoria, sabes, de público e de intentar pois asentar un festival, tes que ir por ese camiño. Claro. Xustamente como este programa estamos sempre aí a cheirar un pouco neste tipo de cuestións dun e do outro lado da raia, de cuestións galaico-portuguesas, que singularidades pensas que ten o teatro da rúa e, bueno, neste caso tamén as marionetas, este tipo de espectáculos do lado portugués? Agora que comentas tamén a cuestión das un pouco da convocatoria, pensas que o público é máis fiel do lado galego? Bueno, non sei, si cadra está organizado de outro xeito. Nós acabábamos de vir do Festival Internacional de Redondela, de Títeres. E estuvemos o fin de semana ca nosa proposta de xogos. Os nosos xogos están moi ligados aos títeres porque era o que che comentaba antes. Hai o xogo do galiñeiro, é unha marioneta de péndulo, que son galiñas que comen, un ratiño que sale dun pipo, todo isto faino que encaixara moi ben pois no Festival Internacional de Títeres de Redondela. Entonces estuvemos todo o fin de semana traballando alí. Eu a diferencia que vexo é que a xente se desplazaba, familias que se desplazaban de outras áreas, dende Vigo, dende Pontevedra, dende Morrazo, se desplazaban pois para disfrutar de un día alí ca familia pois dentro do festival, ver cousas, curiosear, e eso é a maior diferencia que vexo con respecto a, por exemplo, ao de Camiña, que era un público que pasaba por alí, o que nós tuvemos, sabes? Nós estuvemos en rúa, non estuvemos dentro de teatro, pero na rúa era o que eu percibín. Claro. Pensas, Luchi, que á hora de contratar, de contar con compañías, é máis común que as compañías galegas sexan convidadas e vayan a actuar ao lado sur do Miño que ao revés, que as compañías portuguesas suban a Galicia? Pois a mí me dá a sensación que baixamos nós máis a Portugal que o que suben eles. Hai unha relación xa entre compañías, sabe? Entre compañías xa que levan moitos anos e xa crearon pois unha relación, si unhos suben, baixan, se anda un pouco xa mesturando. Pero non sei, é unha sensación, tampouco teño datos precisos de eso. Xa. Uh -huh. E a última vai un pouco en relación co sector, cas artes escénicas, ca animación de rúa, ca cuestión de títeres, marionetas. Como ves o presente e como ves o futuro, Luchi? Bueno, a ver, claro, desde o sector o que sempre queremos é que haiga. un compromiso desde as administracións para darlle máis cabida a este tipo de espectáculos e notamos, bueno, pues se cadra menos, pouca sensibilidade a veces en este tipo de cuestións. Entonces, bueno, eso é un pouco o que demandamos, sabes, desde os titiriteiros e do teatro de rúa. E pensas que aínda hai un pouco de aí de estereotipo, non? De hai un titiriteiro, como que non é tomado moi en serio. Sí, eu creo que un pouco hai. Cada vez se perde máis e cada vez, sobre todo a xente que traballamos en esto, lle damos o sentido, cada vez está a xente ben máis preparada, xente que vén de estudiar artes escénicas e lle apasiona ou lle gusta este tipo de este apartado dentro do teatro e se dedican, o sea, que a formación, ahora xa hai unha formación moito máis, a manipulación de obxectos xa se dá na ESAD, entonces ese tipo de cousas pois están contribuindo a que engorde os titiriteiros cada vez veñan como máis preparados e de outro xeito. Aprendemos sempre unhos de outros, eu, porque empecé a traballar con Viravolta, e de aí construindo primeiro marionetas e escenografías e despois pasar á manipulación e foi como unha evolución natural, pero eso cada vez acontece menos e cada vez pois hai a formacións regladas, se cadra tiran máis, non? Uh -huh. Moi ben, pois Luchi Iglesias da compañía Papo Rubio, non sei se tes algún desexo final, algunha recomendación ou simplemente eses segundos para un pouco recomendar onde podemos encontrar a Papo Rubio tamén nas redes, non sei. Bueno, nós andamos por Galicia enteira, en festas, feiras e mercados. Aí é donde nos vades a topar e é o sitio máis o que máis nos gusta, donde nos sentimos a gusto, sabes? Invadindo o espacio común de todos. E ese é o noso espacio e nos imos ver por aí. Cando vexades Papo Rubio, aí estaremos. Vide que un ratiño ímolo pasar ben. Pois maravilla, Luchi, é un placer, parabéns polo voso traballo e moitos éxitos futuros. Bueno, pois moitas grazas, eh? E veña, a seguir. Escoito Galiportus cada semana, en Radio Allariz, 107.2 de FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Cuac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. Ah, e non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Moi ben, e ata aquí este programa de hoxe. Nada máis que darvos as gracias por escoitarnos. Seguimos, continuamos aquí no Galiportus facendo máis e mellores contidos a un e outro lado da raia. Hoxe marchamos, vamos embora con García MC, Rúa de Arriba. Chao, chao, obrigado. Son García MC, mando un saúdo a toda a comunidade de hip hop en galego. Como é? Que non pare, non? Rúa arriba, rúa abaixo, ándale, que le vaya bonito. Rúa arriba, rúa abaixo, que le vaya bonito. Órale, rúa arriba, rúa abaixo, ándale, que le vaya bonito. Rúa arriba, rúa abaixo, que le vaya bonito. Órale. Suavemente, deslizándote tensión ao chegar á estación. Agárrese, que este camión se mueve, güey. E a propaganda dos poderosos cubre os muros da miseria. Eleccións constantes de ladróns diferentes. Cambia. Cambian de siglas pero nada varía. Cambian todo para que todo siga igual. Mesmo sistema social. Desperta! Dillo ti, como é? Teñen o monopolio da violencia. Desobediencia. A loitar, cada un na súa vida. A loitar, cada un no seu entorno. Porque sodes artistas, somos artistas do mundo. Pintores de utopías, actores que mudamos realidades. Músicos que denunciamos con notas musicales. E as pinturas esperan a que as cores as pinten. Porque xa sabes, nesta globalización todos los globos Espouran. Balón de oxígeno para os de abaixo. Esquerda. Para o corazón, bombeo o corazón dos pobos. Alternativa en forma de autoxestión. Alternativa en forma de autonomía na decisión. Democratizando a información por medio dos medios de contrainformación. Pasa acción, ponte en on, actívate ante a manipulación. E se agora vos sentides fortes, sigamos camiñando. Rúa arriba, rúa abaixo, ándale, que le vaya bonito. Rúa arriba, rúa abaixo, que le vaya bonito. Órale, rúa arriba, rúa abaixo, ándale, que le vaya bonito. Rúa arriba, rúa abaixo, que le vaya bonito. Órale, que somos moitos no mundo que creemos na esperanza. Desobediencia ante a impunidade e fago da vosa voz a miña voz. Irmás e irmáns da cor da terra, indíxenas loitan polos seus dereitos. Berran, berran en silencio a un sistema sordo que os enmudece. E agora berrade. Rebeldía, rebeldía, con alegría, con alegría. Ei, arriba xente, erguedevos ante as desigualdades que neste mundo asexan. E se agora vos sentides fortes, sigamos camiñando. Rúa arriba, rúa abaixo, ándale, que le vaya bonito. Rúa arriba, rúa abaixo, que le vaya bonito. Órale, rúa arriba, rúa abaixo, ándale, que le vaya bonito. Rúa arriba, rúa abaixo, que le vaya bonito. Órale. Y los colores se van pa' donde manda el dinero.